Precisamente a Comisión Europea e tamén pois o Comité das Rexións, tamén o Parlamento Europeo e tamén o Consello de Europa, como un dos cambios a introducir nesa nova perspectiva, nese novo enfoque integral do patrimonio cultural. Para falar de contaminación lumínica, contamos coa presencia de Salvador Bará. Salvador Bará é profesor titular da Universidade de Area na área de Óptica, Departamento de Física Aplicada na Facultade de Física, Óptica e Optometría da Universidade de Santiago de Compostela. É promotor do Laboratorio de Contaminación Lumínica, desenvolve actividade investigadora, docente de comunicación científica directamente relacionada con esta problemática. Ten publicados centenares de artigos científicos e informes técnicos e autor doutras tantas comunicacións e congresos na súa especialidade. É membro da Sociedade de Óptica Europea, da de América, tamén de Asociación de Ceos Oscuros, do Comité Español de Iluminación, da Sociedade Española de Óptica, da Asociación Galega para a Comunicación da Cultura Científica e Tecnolóxica, coordina o nodo da Universidade de Santiago de Compostela da Rede Española de Estudios sobre a Contaminación Lumínica. Bueno, o seu currículum é extensísimo, así que teño que agradecer a Salva que sacase tempo para falar con nos. Salva, porque é amigo, colega, xa ten participado en moitísimas ocasións, como todos os que esta mañá pois tiveron a ben pois, colaborar nestas xornadas. Moitísimas gracias. Graciñas. Avísasme os Avísote os 30 minutos. Pero Sí. Que tal? Moi bos días a todas e todos. Encantadísimo de poder estar convosco e compartir algunos minutos de reflexión sobre o tema este de contaminación luminosa. Teño que decir que despois das presentacións de Isabel, casi sempre o mellor que pode facer un é estar calado, para non desmerecer o que dixo antes, pero como teño compromiso, vouvos contar algo. Que ten que ver isto da contaminación luminosa con algúns aspectos, sobre todo da preservación do patrimonio cultural tanto inmaterial como construído. Tedes aí o meu enderezo de correo electrónico, encantado si queredes comentar calquer cousa despois, ou escribir, e avanzar un pouco máis nalgúns dos retos que temos neste campo. Eu son físico de profesión, traballo en temas de óptica e de fotónica e de visión, e temas de astronomía, temas de visión do ceo, de instrumentación, e cando un, bueno, e tamén en temas de iluminación. E cando un traballa nesas cousas é casi inevitable acabar implicado no que é a investigación sobre contaminación luminosa. Se traballas en visión humana, se traballas en temas que teñen que ver con astronomía, con tradicións culturais vencelladas ao ceo, se traballas en temas de iluminación, é prácticamente inevitable acabar neste campo. E é un campo de investigación absolutamente excitante a día de hoxe, é un campo tremendamente efervescente a nivel mundial en temas de reglamentación, de enfoques e de reflexión sobre o uso cultural que estamos facendo da luz nas nosas sociedades. Porque, como vos comentarei brevemente despois, non hai nada natural ou inevitable no uso da luz que estamos facendo nas nosas cidades e vilas, e no rural de Galicia e do mundo. A forma que temos de utilizar a luz hoxe é sustancialmente diferente da forma que tiñamos hai 50 anos e os motivos polos cales utilizamos a luz de forma diferente non son motivos racionais que estivesen pensados ou que respondesen a unha determinada necesidade social que tivésemos detectado, sino que son froito dunha evolución do que é o mundo da iluminación que é autónoma respecto ao que serían moitas das necesidades sociais. Non hai nada natural ni inevitable en como iluminamos as nosas cidades. Outra iluminación é posible, incluso en moitísimos casos é desexable. Nestes momentos estamos acabando de redactar un informe para UNOSA, unha das axencias de Nacións Unidas, sobre o tema de iluminación a nivel mundial, no que hai un consenso prácticamente xeral de todos os investigadores e expertos que estamos participando niso sobre isto que vos estou contando. Así é todo un tema relativamente novo, porque de contaminación luminosa, bueno, seguro que escoitachedes falar, porque é un tema que, bueno, está ás veces nos medios, moita xente no meu barrio en San Pedro, cando facemos actividades de astronomía, fala de contaminación lumínica pola rúa, e aquí non se ve ben porque hai contaminación lumínica, é un tema que está, digamos que xa dentro do que é o marco de léxico da xente, pero é un tema relativamente novo. Hai 30 anos non se falaba de contaminación lumínica, como estamos falando agora. Hai 30 anos nunha sociedade é moi pouco tempo. Quería comentarvos brevemente tres cousas. Unha, que é isto da contaminación lumínica? Dúas, por que é algo a ter en conta na preservación do patrimonio cultural inmaterial vencellado á contemplación do ceo? E outra, un pouco máis informal, de que é o que está pasando coa imaxe nocturna das nosas cidades e coa contemplación do patrimonio construído. E quería empezar dicindo unha cousa que teño que decir sí ou sí, porque os que traballamos en contaminación lumínica normalmente nos fixamos nos aspectos negativos que ten a iluminación artificial. E a forza de falar diso, porque é no que estamos traballando, podría parecer que a luz artificial é algo negativo na historia da humanidade, é todo o contrario. A luz artificial é un dos mellores inventos, o control da produción de luz artificial é un dos mellores inventos das sociedades humanas. Moita xente non é consciente de ata que punto. Non somente nos liberou do ciclo natural de día e noite para as actividades nocturnas, sino que hoxe en día a maior parte de espazos interiores serían invivibles sin aportación adicional de luz artificial. Un exemplo é este mismo, pero calquer oficina, calquer lugar de traballo, calquer centro de saúde, sin unha aportación de luz artificial durante o día, pola forma que temos de construir as nosas vivendas, serían invivibles. Así que a luz artificial é un invento xenial. Dito isto, os inventos xeniais, como todos os inventos, teñen efectos non desexados. E non debe sorprender que a luz, que ten unha connotación cultural tremendamente positiva nas nosas sociedades, ter unha idea luminosa é unha cousa boa e o século das luces está ben, non? A luz só ten unha connotación negativa se dis que alguén é un iluminado, pero fora deso, todo o que sexa luz é bo, non? Non debería extrañarnos, se o pensamos fríamente, que a pesar desta connotación cultural, que vén tamén do feito de que somos unha especie diurna e non nos manexamos ben na escuridade, a escuridade foi sempre unha fonte de perigo para a supervivencia da nosa especie, pois non somos unha especie nocturna. Os nosos depredadores foron crepusculares e nocturnos ao longo da historia evolutiva da humanidade. Quería dicirvos, e disculpade, que é moi razonable que a xente pense que a luz non ten efectos negativos, non? Pero sí que os ten. E quería comentarvos en particular que, desde o punto de vista científico, e quizás isto vos poda chamar un pouco a atención, hoxe consideramos que a luz artificial en horario nocturno é un axente contaminante clásico. Non é unha mera molestia para a xente que quere ver o ceo, é un axente contaminante como poden ser as partículas materiais que saen dos tubos de escape dos motores diésel ou como poden ser os óxidos de xofre ou de nitróxeno que saen de algúns procesos industriais. A luz son partículas que introducimos na atmosfera e que teñen efectos negativos. As definicións de contaminante, tanto legais como científicas, normalmente se refiren a cousas como estas. Un contaminante é unha forma de materia ou de enerxía que está producida pola actividade humana, que como consecuencia da actividade humana está presente no medio en concentracións superiores ás naturais, e que causa ou pode causar dano ás persoas, ao medio ambiente ou, como di a legislación española en temas de contaminación, de máis bens de calquera natureza. Bueno, hoxe sabemos, e non é obxecto desta charla, así que non vou afondar nisto, se queredes falamos despois, que a luz artificial en horario nocturno pode causar dano á saúde das persoas, causa danos contrastados ao medio ambiente e a bens de calquera naturaleza, en particular os relacionados coa contemplación do patrimonio, coa visión do patrimonio. Que a luz sexa útil non quere decir que non sexa contaminante. A luz é tremendamente útil e é contaminante. A maior parte dos contaminantes son útiles e por eso nos preocupamos por eles. E non imos deixar de usar luz, igual que non imos deixar de usar outros contaminantes, pero é moi importante non perder de vista que a luz pola noite non é un axente inocuo para o noso mundo. Quería comentarvos, e moi brevemente tamén, que, mirade, nunha instalación técnicamente perfecta de iluminación, unha rúa perfectamente iluminada, de forma que sexa imosíbel iluminala mellor, unha persoa somente aproveita unha partícula de luz por cada 16 millóns de partículas de luz que se reflicten na rúa. Eso quere decir que cando imos pola rúa, por cada partícula de luz que vemos, hai 16 millóns que se van a donde non deben. E isto non depende de que a instalación este ben feita ou mal feita. Isto é para a instalación mellor feita. Hai un límite físico que fai que sexa imposíbel superar esta barreira. E iso quere decir que a maior parte da luz que introducimos nas nosas cidades, vilas, camiños e corredeiras no rural e estradas, é luz que nunca chega a un ser humano que a vai ver. En cambio, sí que chega a outros sitios e ao ser un axente extraño para o medio nocturno, provoca efectos non desexados que cada vez coñecemos mellor. Bueno, os efectos adversos da contaminación luminosa do que falan normalmente os xestores públicos é do consumo enerxético e do gasto público privado. E efectivamente, estamos gastando un concello como a Coruña, Compostela ou Vigo gasta uns 3 millóns de euros ao ano en consumo eléctrico para iluminar as rúas, máis ou menos, para que vos fagades unha idea. Para moitos pequenos concellos é o maior gasto en enerxía que fan. Estamos falando de casi un 2% do produto global bruto do planeta, de casi un 20% do consumo total de enerxía eléctrica que se fai no planeta. Pero as consecuencias que máis preocupan hoxe son as que teñen que ver co medio ambiente, coa saúde humana e coa investigación científica, porque efectivamente cada vez temos menos acceso a ese ceo que é tan importante para o progreso da ciencia. E en particular tamén os efectos adversos atinxen a configuración das nosas paisaxes nocturnas, a posibilidade ou non de ver o ceo estrelado e a como percibimos o patrimonio construído. Mirad, a maior parte da información que temos sobre como vai evolucionando a situación no noso planeta. Sí, canto levo, máis ou menos? Disculpade, isto é unha cuestión de organización. Ben, pois a maior parte da información que temos sobre a evolución das emisións de luz do noso planeta conseguímola a través de algúns satélites e a través de un programa moi interesante de observación da Terra que ten a Estación Espacial Internacional. Estamos traballando cos xestores deste programa en Estados Unidos, de forma que encargamos imaxes da Terra aos astronautas, ás misións que están na Estación Espacial, e cada certo tempo pois nos envían algunha. Son imaxes sacadas con cámaras de fotos normais. Gustaríame facer fincapé nisto, porque o que vos vou ensinar non son uns aparellos electrónicos de última xeneración, son cámaras fotográficas, bueno, caras, estamos falando de 3.000 euros, 2.000 euros, cousas así, pero que podes mercar nas tendas que hai en Compostela. Son cámaras normais, non son, digamos que, instrumentos moi particulares. E as imaxes que eles sacan pola noite ilustran moi ben como está o noso planeta. Son cámaras, son fotografías sacadas, se hai alguén que se dedique á fotografía por aquí, con non demasiado tempo de exposición, moito menos de un segundo, cunha sensibilidade alta, unos ISO de 6.000 para arriba, 8.000, 10.000 por aí, é dicir, bueno, se pon, faise que a cámara aí pille ben a luz. As imaxes que vos vou poñer son un pouco máis brillantes, non moito máis, pero un pouco máis brillantes do que veríades vos se estivésedes cos vosos ollos aí en órbita para ver a Terra. E como a estación espacial se move a 30.000 quilómetros por hora e as fotos as sacan a man, sin trípode e sin soporte, e cuando vexades que non están movidas, eso quere decir que foi moi pouquiño tempo que estuvo a cámara collendo a luz. A Terra brilla moito pola noite. E quería compartir con vos algunhas imaxes para que vos fagades unha idea de como vai. A estación espacial orbita a 400 quilómetros de altura. Son fotos sacadas cunha cámara normal a 400 quilómetros de distancia. Isto é a Península Ibérica, nunha foto preciosa de 2014. Podedes ver que é un cálculo que fixemos e é certo, de Ferrol a Lisboa podes ir andando sin poder ver a Vía Láctea o camiño de Santiago. Hai unha ruta andando de Ferrol a Lisboa na cal é imposible ver a Vía Láctea. Podedes ver que Portugal ten un tipo de luz distinto do habitual no Estado español e moi parecido ao de Galicia. Podedes ver a raya de Portugal simplemente na zona de Zamora e Salamanca ao ver o cambio de coloración das luces. Isto que vedes, ves, sí. Isto que vedes por aquí é o brillo do oxígeno da atmosfera e isto que vedes por aquí é o sol, é o crepúsculo, é a alba de un día de xullo do 2014. Isto é a Península Ibérica tamén. Aquí tedes as naves Soyuz que utilizan para subir e baixar a estación. Isto é Gibraltar, o que vedes aquí é Madrid e o que vedes é a costa de Marrocos e Arxelia. É unha noite de lúa chea. Si tedes a sensación do que é unha noite de lúa chea, podedes comprobar canto brilla o mar nunha noite de lúa chea con canto brillan as cidades. Isto vos pode dar unha idea de máis ou menos como se ve isto cando estamos, si estás alí arriba. Isto é luz que vai para arriba, isto é luz que non entrou no ollo de ningún humano. Esta é luz que probablemente non fixo moito dano ecolóxico, porque irse para arriba e sair da atmosfera non vai facer dano neste planeta, no? É luz desvaldida, é luz que estamos pagando, que se escapa, que non se usa. Pero fixádevos o brillo que ten, é un brillo moi moi alto. Isto é Italia, sacada coa estación sobre a vertical de Francia, aquí tedes a chaira padovana, a Roma, Nápoles Sicilia, a costa de Arxel e Libia, isto de aquí é un dos paneis solares da estación. Esta é unha das que encargamos, é a Coruña, a víspera do Día da Patria Galega deste ano, ás 11:30 da noite. Bueno, tempo universal era 1:30 da mañán. Isto é a cidade da Coruña vista desde 400 quilómetros de altura. Temos unha serie de imaxes para ir vendo como vai variando a iluminación. Fixádevos a mestura entre luces cálidas, alaranxadas e luces brancas que hai. Isto de aquí é Galiza e a zona de Porto con menos exposición. Póñovolo porque a seguinte foto que vos vou poñer foi sacada pola Estación Espacial Internacional facendo este camiño cando pasara a Bretaña francesa e estaba cerca de Southampton e Portsmouth, no Reino Unido, casi a entrada do canal, e non sei se se verá, casi desde aquí se ve mal, pero é posible que desde aí a vexades moi xustiña. Non sei se vedes aquí, vese, non? Italia outra vez, Europa, a constelación de Orión, preciosa, o oxígeno da atmosfera brillando, pero non sei se vedes esto de aquí arriba, apréciase algo, máis ou menos, non? Bueno, eso é a panza da Estación Espacial Internacional iluminada polas farolas de Europa, a 400 quilómetros de distancia. Con isto vos podedes facer unha idea de máis ou menos canta luz estamos desvaldindo por aí. Consecuencias disto para temas que teñan que ver con patrimonio cultural. Eu non son un experto en patrimonio cultural, así que simplemente vos comento como vemos desde o campo de investigación en contaminación lumínica, sodes vos as persoas que podedes valorar isto con máis peso, digamos, non? Do que eu vos poda contar aquí. Pero un dos bens do patrimonio cultural de Galicia e do mundo son os coñecimentos e usos relacionados coa natureza e o universo. E toda a historia que temos escrita no ceo. Pensade que as estrelas son parte da paisaxe, foron sempre parte da paisaxe, que onde hoxe moita xente solamente ve puntiños brillantes, todas as culturas do mundo viron historias que lles axudaban a interpretar a vida e a transmitir valores. As estrelas foron chave para saber cando comezar os labores do agro. Chave, chave, chave. Cando algunhas estrelas aparecían na alba xusto antes de saír o sol, sabías que comezaba unha estación de sementeira ou unha estación de... Bueno, recoller a colleita é algo máis fácil de saber cando que saber cando plantela, cando non tes un calendario oficial establecido. As estrelas foron sempre un reloxo para saber as horas. Claro, xa non necesitamos isto pero é un auténtico placer estar nunha praia galega pola noite, sin nada, non encender o móvil e saber que hora é simplemente mirando as estrelas. Foron un reloxo para a humanidade durante toda a súa historia, serviron para orientarse no mar e tamén para saber cando saír ao mar, cando comezaba a estación na que podías saír ao mar. En Grecia eso dependía de ver ou non ver as Pléiades en determinado momento, porque entón sabías que comezaba a primavera e sabías que podías embarcarte en aventuras con certa seguridade, non? Foron clave para xestionar a angustia dos humanos é que pasará mañá, e unha das formas de intentar saber que pasará mañá é ver como están as estrelas, a ver se nos poden decir algo. Foron sempre un signo de poder, están hoxe en moitísimas bandeiras. Os que traballamos en astronomía estamos namorados da bandeira de Brasil. Tedes que perdonarme, pero cada estado de Brasil ten unha estrela. Todas estas estrelas son estrelas de verdade que hai no ceo. O que está aquí pintado é o ceo que había o día en que se proclamou a República de Brasil. E a Constitución de Brasil establece que cada vez que haxa un novo estado, ou se crea un novo estado, hai que poñer unha nova estrela. Cada estado ten a súa estrela e son estrelas de verdade. Non como se ven desde a Terra, sino como se verían se as estrelas estuvesen nun globo e alguén estuvese véndoas desde o ceo. O ceo está moi alto, como sabe Jorge Mira, e nos pode contar eso, pero pois sabemos que as estrelas están postas por aí polo universo e as vemos desde abaixo, pero na tradición de globos estelares, a humanidade pintaba os globos como se as estrelas estuvesen nunha esfera, a terra no medio, e ti o mirabas desde fora. Bueno, pois esta bandeira está dibuixada con esa perspectiva. É difícil que atopedes algunha obra de Rosalía na que non fale das estrelas, das estreliñas, dos luceiros. Hai cadros que engaiolan, que demostran que se pode iluminar de outra forma e seguir vendo o ceo tamén. Van Gogh pintaba pola noite este tipo de cadros, non os pintaba polo día recordando o que vira, sino pintando o que estaba vendo. Axudáronnos a coñecer o mundo, axudáronnos a coñecer o noso espazo no mundo e axudáronnos a gañar as nosas libertades. Os debates fundamentais sobre quen podía falar de que no século XVII tiñan o ceo como pano de fondo. O problema con Galileo non era si quen xiraba arredor de quen, o problema era quen podía opinar acerca de certas cousas. Que é o que nos plantexa isto para temas de xestión de patrimonio inmaterial? Claro, como podemos dar sentido a un patrimonio inmaterial vencellado a un ceo que xa non podemos ver? A contaminación luminosa o que fai é borrar o ceo das cidades. Esta foto que tedes aquí de fondo saqueina eu desde o faro das Cíes. Corresponde a unha cidade que ten un alcalde fotófilo, o que lle gusta botar luz á atmosfera, luz, luz e luz, e podedes ver que non se ve unha estrela. Non se ve unha estrela. Isto é o que se ve desde o faro das Cíes, si sacades unha foto apuntando ao sur leste, e non vou dar máis datos de que cidade. Non se ve nada. Por primeira vez na historia da humanidade temos rapaces pequenos que nunca viron o ceo e que non o van a botar de menos. A xente maior que traballamos en contaminación luminosa traballamos, entre outras cousas, porque botamos de menos o ceo da infancia. Eso tamén inflúe na investigación científica. Pero hoxe os rapazolos, as rapazolas do noso país e de moitos lugares do planeta non teñen a experiencia de ver un ceo cheo de estrelas. Sempre que iluminemos, imos facer brillar o ceo. A luz que lanzamos choca con elementos constitutivos da atmosfera, volve para baixo e entra polos nosos ollos. E sobreponse desa forma a luz que vén das estrelas. O resultado é que de un ceo totalmente estrelado que podes ver nas montañas orientais de Galiza, por exemplo, ao que temos en calquera das nosas cidades, hai esta diferenza. Teño que decirvos que as estrelas están aí arriba, todas as noites, sobre Santiago de Compostela, están aí, non se foron. E a luz das estrelas chega igual a nós esas noites aquí que no Courel, igual. Non hai nada que bloquee o paso da luz das estrelas, é simplemente que metemos tanta luz a maiores que o noso sistema visual é incapaz de percibilas. Estos son cifras dun colaborador noso, dun dos artigos científicos máis citados no que levamos de século, e é que máis da terceira parte da poboación mundial, máis do 80% dos habitantes de Estados Unidos e máis do 60% de persoas que viven na Unión Europea non poden ver a Vía Láctea xa desde o lugar no que viven. E o que doe para a xente que vivimos en Compostela é que o Camiño de Santiago do ceo, a Vía Láctea, non se pode ver desde a maior parte de lugares en Santiago de Compostela. E non se pode ver sobre todo desde a Praza do Obradoiro. A Vía Láctea que viron os peregrinos que acoderon a Compostela durante toda a historia hoxe témola borrada. Basicamente por unos focos que temos instalados neste mismo edificio que apuntan á catedral e que están encendidos durante moito, moito, moito tempo máis do que deberían. Unha cuestión importante que desto non nos damos conta do que imos perdendo porque é un cambio que ocorre lentamente. Non sei se escoitachedes falar da síndrome da referencia cambiante. Utiliza el shifting baselines, úsano moito en ecoloxía. Resulta que o mundo para todos nós, o mundo é como era cando adquirimos uso de razón. O que vemos cando empezamos a ver o mundo é o que nos parece normal. E ao longo de unha vida ti vas vendo que o mundo en certas cousas mellorou e en outras empeorou. Punto. Pero os que nacen cando ti es maior, nacen a ese outro mundo que ti xa viches mellorado ou empeorado e para eles é normal. Entón, despois da súa vida, ven que cambiou un pouco. Bueno, esto pasa en catro xeneraciones e destrozas o mundo. E pasa coa contemplación da paisaxe, pasa coa preservación da biodiversidade, pasa coa posibilidade de ver o ceo. Cando eu era pequeno, nas rúas de Pontevedra podíamos ver as estrelas. E seino porque eu sacaba fotos coa cámara que me deixaba meu pai e aí sacaba os puntiños e tal. Hoxe é imposible. É un cambio que se produciu ao longo da miña vida. Pero hoxe os meus sobriños pequenos nacen a un mundo en Pontevedra sin estrelas e non as van botar de menos despois, non? Ver fotos como estas implica pois irse á Veiga ou irse a, A Trevinca, a zona de Trevinca, os Ancares, o Courel, ou na zona de España que linda con Galicia, a Serra da Culebra en Zamora, poucos sitios máis. Fixadevos como a contaminación luminosa, que é isto que se ve por aquí abaixo, vai medrando e vai subindo. Aquí tedes outra foto despampanante da Vía Láctea en terras de Trevinca, pero podedes ver os focos de luz de cidades e vilas como O Barco, Ponferrada, sobre todo polas luces da minería, até Ourense, tal. Estos domos de luz van subindo co paso dos anos. Pouco a pouco, pero van subindo. Bueno, e quería poñervos agora, para rematar, algunhas imaxes para reflexionar sobre que estamos facendo coa imaxe nocturna das nosas cidades. Porque este é outro aspecto importante do que é a preservación do patrimonio. Mirade, o que é o patrimonio construído, o que son os monumentos, o que é a imaxen de un casco histórico dunha cidade, o que é a imaxen dunha cidade ou dunha vila do rural, o que é a imaxen da noite no rural, está fundamentalmente condicionado pola percepción visual que temos dese espazo. Coa maior parte dos monumentos relacionámonos visualmente. Despois podemos entrar e podemos, aínda que en moitos casos non debemos, tocalos e podemos sentir os olores e o son, e podemos ter a temperatura, a humidade, podemos ter unha sensación global do que é ese monumento, pero a nosa relación fundamental co patrimonio construído é visual. E as cousas que vemos non as vemos solo porque sexan cousas con certas características, sino que as vemos porque as iluminamos de unha determinada forma. As cousas non teñen cor. As cousas non teñen textura visual por si mesmas. A cor, a textura visual, o brillo, as formas percibidas son o resultado da luz con que iluminamos as cousas e de unhas propiedades que as cousas si teñen, como son a rugosidade, a reflectancia espectral. As cousas teñen propiedades, pero a visión que temos das cousas depende tanto das cousas como de como as iluminamos. E en particular, a maior parte do patrimonio construído que temos foi construído por persoas que vivían con un ciclo de luz natural. O ciclo de luz natural é moi parecido a este que vos poño aquí. Este é mediodía. A mediodía temos como unas 120.000 unidades de luz luxes no chan. E unha luz moi branca, moi forte, esa luz de verán que ilumina as nubes brancas e que é unha luz que ás veces na praia hasta casi doe, é unha luz dura e intensa, moi necesaria para a nosa bioloxía e para o desenvolvemento de moitas especies no mundo. Pero antes e despois, consonte o sol vai subindo e baixando, non soamente vai baixando a intensidade da luz. Nos solpores podemos ter unas 100, 200 unidades de luz, comparade con 120.000. Ahora mismo aquí dentro podemos ter unas 100 unidades de luz. En moitas casas na vosa sala teredes 200 unidades de luz, na cociña 300. Aí fora ahora mismo hai 100.000 unidades de luz. É curioso porque a nosa visión non nos suxire que haya tanta diferencia, pero hai, si medides pasa eso. Bueno, pois fixadevos, nos solpores, na alba, temos luz con moita menos intensidade, pero ademais temos unha luz máis cálida. Os tonos son unos tonos máis alaranxados, máis semellantes aos do lume, non tan duros ou fríos, como decimos en iluminación, como os tonos de mediodía. Isto é o que chamaríamos unha luz fría, técnicamente en iluminación, e isto é o que chamaríamos unha luz cálida, técnicamente en iluminación. Non son tonos, non son iguais, non teñen o mismo efecto biolóxico nin sobre os ecosistemas, nin sobre a saúde das persoas, nin visual. Casi todo o patrimonio construído construíuse por parte de persoas que cando o pensaron non reflexionaban moito sobre isto, porque era simplemente a súa vida, era parte da paisaxe, non? Bueno, desde hai 20 anos temos unhas fontes de luz que non tiñamos antes, que se chaman LEDs, fontes de luz de estado sólido, que son moi distintas ás tradicionais, que tienen unhas posibilidades inmensas, son unha maravilla para un montón de cousas, pero que son como unha navalla suiza no patio dun colexio de primaria. Si ti pos en manos de alcaldes unha ferramenta como esta sin criterio, pode pasar calquer cousa. E ahora mismo Ao meu xuizo, e esta é unha valoración moi persoal, eu son físico e non son xestor cultural, nin teño unha formación específica nestes ámbitos, así que o que vou decir a partir de agora é unha valoración meramente persoal. Eu creo que necesitamos un golpe de timón colectivo sobre como estamos maltratando a imaxen das nosas cidades pola noite. Isto é Londres. Sadiq Khan, que é un alcalde fenomenal para moitas cousas, tuvo unha idea que resulta bastante criticable por parte de moitos de nós, que foi o de pintar con luz, con cores saturadas, todas as pontes de Londres. Creemos que non moi ben asesorado por algunas empresas. Esto ten un pase. Eh? Vale. Esto tamén ten un pase. Pintar de púrpura a Cidade da Cultura ten un pase, tampouco desentona demasiado. Agora, esta é a miña cidade da infancia. Isto ten un pase? Sí. Home, a ver, non pasa nada por pintar con luz de colorines unha fachada, non pasa nada por facer arte efímera, non pasa nada por facer unha proyección, non pasa nada por enseñarlle á xente como se vería unha fachada con outra iluminación. Me explico? Non pasa, ao meu xuicio non pasa nada. A cuestión é si isto se convirte na forma usual de iluminar. A cuestión é si as nosas noites, agora nas cidades, son así. Porque isto é tamén a cidade da miña infancia. E isto é Vigo. Empezamos coa serie Violeta. Isto é o que a miña nai chamaría unha, que en gloria este, chamaría unha foto desanxelada. Ese violeta é unha patada nos ollos. Isto é Lugo. Eu non estou seguro de querer ir a Lugo e ver así a catedral calquer noite que vaya. Non me importaría que este así un día por casualidade, pero gustaríame ver monumentos iluminados coa luz da lúa tamén, que é como foron pensados ou con luz cálida, que é a luz do lume coa que se iluminaron as noites do planeta. Fixádevos que o ceo é laranxa. O ceo é laranxa desde hai menos de 50 anos na historia da humanidade. Isto é Noia. Isto é o Ézaro. Eu vou ao Ézaro e me encontro con isto e monto un pollo. Temos a serie verde. Isto é Vigo. Isto é Culleredo. Se vou a ver a Torre de Celas e me encontro con isto, e só teño unha noite, creo que non me vai a parecer ben. Gustaríame. Bueno, isto é Noia tamén, é que hai unha ponte que cambia de cor. Gustaríame chamar a atención sobre o feito de que este verde, sacado por unha persoa unha noite, e este verde, sacado por outra persoa outra noite, son os mismos verdes. Porque estas novas fontes de luz só teñen tres cores básicas que se repiten ata a náusea. Esta é unha versión Blade Runner da Ponte de Rande. Non pasa nada por iluminar así a Ponte de Rande alguna vez, pero desde o punto de vista ecolóxico é algo que hoxe todo o mundo estamos de acordo en que é algo que non se debe facer. Isto é unha intervención incalificable dun concello da Costa da Morte, incalificable. Escápanseme os valores estéticos de iluminar unha ponte así e, en cambio, sí que coñecemos os efectos ecolóxicos sobre a biodiversidade no río de iluminar así. Isto é o que non se debe facer. Isto tamén é a miña cidade. Isto tería un pase porque a foto está sacada exactamente nun momento en que os azuis pegan moi ben. Pero esa luz azul, o azul Nakamura, é a luz que máis distorsiona os ciclos de vida de especies naturais en todo o seu arredor, porque a maior parte de especies teñen fotorreceptores moi sintonizados aí. Temos a versión patriótica, aquí tedes as fervenzas do Niágara, o Palacio do Quirinale, por favor. Non lembro onde está. Tedes a Porta de Brandenburgo, tedes a Torre Eiffel. Non estou seguro que sexa boa idea ter así casi todas as noites os nosos monumentos. Aquí tedes o mismo verde que antes, pero esta vez para celebrar San Patricio, nun concello cercano, no faro máis vello do mundo, que ten esta pinta cada noite. Olvidádevos de ver hoxe por hoxe a Torre de Hércules coa luz da lúa, porque cada noite está pintada dunha cor distinta. O eucalipto da Alameda non se merecía este azul Nakamura, pero bueno, para un día de fin de ano se permite todo, eu creo que non hai problema. Pero utilizar patrimonio construído como mecanismo como soporte de mensaxes publicitarias, aínda que lexítimas, creo que non é a mellor idea do mundo. E hoxe temos, aquí tedes Ourense, non lembro onde está outra das igrexas do Camino. Eu creo que deberíamos reflexionar un pouco sobre si este é o enfoque correcto da iluminación de monumentos pola noite. Porque isto non é que este pasando unha noite, é que se converteuse xa en algo habitual. Aquí tedes outra intervención incalificable de Philips Lighting en Italia, e aquí tedes o que está pasando en cidades con pantallas ultraluminosas, que meten unha iluminación moi superior á da contorna e te impiden ver o que hai. Estos son tendas de regalos en Compostela. A cámara sacou negro todo o resto porque a tenda brilla moitísimo máis. Fixádevos nas tendas na cidade vella, aquí, por exemplo, o tipo de iluminación que teñen. Eu creo que había que facer unha reflexión sobre como estamos xestionando a luz hoxe. E con isto era co que quería rematar. Davila ten a capacidade de pillar ben este tipo de situaciones. Déixovos aí con dúas das viñetas que sacou hai tempo. E como conclusión final, simplemente, a luz non é un axente inocuo, non falei de saúde, non falei de medio ambiente, ese é o tema no que estamos traballando realmente no meu grupo. É un factor fundamental á hora de percibir visualmente patrimonio construído, espazos urbanos, espazos rurais, é un factor chave para posibilitar que as persoas que están nacendo hoxe ao mundo sexan conscientes de que vivimos nun universo cheo de estrelas, planetas e obxectos absolutamente incribles que son os que nos axudan a saber que lugar ocupamos nel. Así que quería pedirvos que prestedes algo de atención á noite. A noite non é o día, non hai que destrozar a noite para convertila en día. A noite é un ámbito propio. Temos que usar luz, temos que iluminar, eso está ben, pero cada vez que usamos luz estamos creando unha realidade nova. Temos que pensar que realidade nova queremos crear, porque o problema dramático hoxe da iluminación é que estamos iluminando sin pensar. E eso era o que vos quería comentar. Moitísimas E perdona, gracias. No, perdona, estás axustadísimo tempo. Moitas grazas. A ver. Non sei se hai algunha pregunta para Salvador. Tedes algunha pregunta? Jorge ten unha pregunta. Eu quería saber se hai algún tipo... No, quería saber si... Hola, sí. Quería saber se hai algún tipo de novidade na legislación ou se está incubando algún tipo de ferramenta legislativa para poñer algo de ordenamento nestas cuestións. Sí, ese é un ámbito efervescente ahora mismo en todo o mundo. Investigar neste campo é tremendamente excitante, entre outras cousas, porque cada nova achádego, cada novo descubrimento, cada nova idea que se ten, ten casi inmediatamente unha traducción legal ou reglamentaria. En este momento sí, hai varios procesos en marcha. O máis cercano no Estado español é a elaboración dun novo Real Decreto de Iluminación, que no seu primeiro borrador é absolutamente incorrecto desde o punto de vista da xente que traballamos neste campo. O Parlamento Europeo pediu en maio pasado á Unión Europea que se marque un ambicioso obxectivo de reducción de emisións artificiais de luz para 2030, dentro do marco da Estratexia Europea Biodiversidade 2030. E nestes momentos estamos elaborando documentos para UNOSA, unha das axencias de Nacións Unidas, sobre que habría que facer coa iluminación a nivel mundial tamén, sobre todo pola preocupación en medio ambiente e en saúde humana, pero tamén pola preocupación en relación co patrimonio inmaterial vencellado á contemplación do ceo. Pensade que os centos e miles de millóns de euros gastados en instrumentación astronómica quedan en nada no momento en que unha cidade fai que un observatorio non poda ver o ceo. E que o brillo do ceo está medrando un ritmo do 2% anual na media do planeta, non? En Europa menos porque xa o temos moi saturado. Así que sí, é un ámbito moi, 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 moi efervescente. O problema que temos é que hai unha industria que ten que vender produto, e é normal, non? E que precisamente porque a tecnoloxía é tan nova, non hai criterio de uso. O problema que estamos tendo é que non hai criterio de uso. Hai 50 anos non había LED, só había un par de fontes e se usaban a piñón fixo. De repente veu unha revolución tecnolóxica e a humanidade todavía non sabe como manexala ben. Ese é o problema que temos. E desde o punto de vista normativo, nós si temos contemplado, como ves na Lei de Patrimonio Cultural, o coñecemento do universo, pero non é algo do que se lle este prestando toda a atención debida. E despois, respecto do tema da iluminación, sí que sei e me consta, porque temos falado deste tema na Consellería, que se ten en conta para as autorizacións en intervencións de monumentos. Non sempre as licencias veñen á Consellería naqueles supostos nos que xa existen plans especiais que están aprobados, ese é o problema. E outro problema que si temos é que cando conseguimos que un monumento este correctamente iluminado, donde xa non podemos entrar por problema do reparto competencial, é na competencia do Concello para iluminar todas as rúas que están no exterior e que fan nese contorno dese monumento, que cambia a visión que se ten dese monumento. Tamén é un problema competencial. Entón, mentras non conseguimos concienciar a todas as administracións públicas implicadas, pois atopámonos exemplos como esos. E non solamente iso, non vamos a falar tampouco de ese alcalde, outros moitos alcaldes, por exemplo, co tema das iluminacións, que ese é outro tema, non está directamente relacionado con este, pero temos cada ano cantidade de denuncias de agresións ao patrimonio cultural como consecuencia da instalación de luces de Nadal, de luminarias, que destrúen patrimonio cultural, a veces en lugares en donde non son necesarios, non? Entonces, eso, bueno, pois é un elemento máis, bueno, que debemos comentar, porque creo que hai que ir pouco a pouco avanzando, leixos de ver un avance, vemos un retroceso. Hai poucos tempo comentaba ya Salvador o anuncio de un concelleiro de un concello que, pois, vamos a poder ver un monumento casi con luces variando ao longo do día, non? Pois, home, eso non é para celebrar, non? E considérase que é un éxito, pois non, non é ningún éxito, é un atraso, non? Porque os monumentos hai que entendelos no seu contexto, tal e como foron creados, para darlles o sentido que evidentemente teñen, non? Entonces, bueno, pois, a min encántame sempre ver a charla de Salva, porque é moi, moi claro, e porque ademais estamos aquí nun lugar que é a Plaza do Obradoiro, esa imaxen de que non podíamos ver a Vía Láctea desde o Obradoiro, pois é unha mostra de como perdemos patrimonio material, non? Sí, eu xa informalmente, só unha cousa. Digamos que hai un ano en Galicia empezaron a utilizarse fachadas de edificios históricos para enviar mensaxes de campañas publicitarias institucionais. A mí me parece que eso foi un salto cualitativo importante que pasou un pouco desapercibido. Foi anunciado polo goberno galego durante a pandemia que se iba a facer. Eu creo que foi un salto cualitativo importante. De repente a iluminación deixa de estar ao servizo da visualización do patrimonio, de resaltar os seus valores, para convertirse o que é o patrimonio no soporte físico no que se lanza unha campaña institucional. E eu creo que eso é un cambio de perspectiva fundamental, que pasou algo desapercibido. E o comentario, este é un comentario sin máis, eh? A día de hoxe, a mí non me extrañaría que en calquer concello de Galicia se alugase a fachada de unha iglesia, dunha catedral, para promocións publicitarias. Me explico? Unha vez que das o paso de que unha campaña informativa institucional pode proxectarse sobre unha fachada, a calquera se lle ocurre que pode haber unha fonte adicional de ingresos para un concello permitir a alguna corporación industrial facer publicidade dos seus productos aí, no? E eu creo que temos que prestar un pouco de atención a este tipo de dinámicas, non deixar que pasen así sin máis, porque no fondo tampouco é resultado da mala voluntade de ninguén, non? A xente se vai deixando levar, a dinámica comercial vai levando e ao final te encontras con unha ciudade que é irrecoñecible e que ao mellor non é a que querrías ver. Bueno, a publicidade en teoría ten que ser autorizada, pero bueno, vale. Desde a Xunta de Galicia, desde a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Entonces, claro, pero é o propio ente autorizador o que fai publicidade sobre as pantallas, sobre as fachadas. E eu creo que non se fai por mala voluntad, me explico? Eu creo que é porque te vas deixando levar, non te decatas de que estás destrozando a posibilidade de visualizar. Una obra que foi construída de outra forma. Iluminar un monumento con gusto, iluminar un espacio exterior como este, co bo gusto co que está diseñado, é unha gozada. Sínteste ben aí. Iluminar ben un monumento para realzar a textura, para realzar aspectos particulares que ao mellor non verías con outra luz, eso é unha gozada. Require bo gusto, require saber, non require técnica, require sentido estético, non? E coñecimento da historia do monumento. Planchar un monumento con luz azul, azulona e unha frecha do Camiño de Santiago é unha intervención moi plana. E si va a estar así todas as noites, eu creo que é un crimen, eh? Pero bueno. Sí, estamos de acordo. Ante unha xurista non direi se unha cousa é un crimen ou non. Estamos de acordo. Outra cosa que se me está vendo a min agora á cabeza é si entenden que aquí hai xente da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, bueno, non sei, xa non está Mercedes, pero non sei se se entende, si están entendendo como publicidade que sí ten que vir a autorización, porque si o establecemento de carteles, etcétera, ten que vir a autorización da Consellería, si están entendendo a iluminación como publicidade. Porque probablemente ni siquiera pediesen autorización, tal vez non a entendan nin como publicidade, No, aínda claro, que o é. Claro, é que ti non podes sobre a Torre de Hércules descolgar unha lona con un anuncio do Camiño de Santiago. Pero en cambio podes proxectar ese anuncio sobre a fachada. E eu creo que a xente pensa que son cosas radicalmente distintas, cando non o son. Non o son. Estás destrozando a imaxe dun monumento. Facelo alguna vez, eu non lle vexo problema, de verdade, non pasa nada. Facelo pensado, non pasa nada. Pero que non podas ir a Coruña a ver a torre coa luz da lúa, a min como gastrónomo e como galego, dóeme, me explico. Porque todas as noites hai algún anuncio, cando non é unha causa é outra causa. Que son causas lexítimas todas, eh? Son lexítimas todas. Cando se celebra o día de, eso é lexítimo. Pero por que as administracións non celebran o día de investindo recursos en solucionar o problema en vez de en pintar as fachadas, que parece que fan algo e en realidad non estás facendo nada? E o último de todo, só hai tres cores básicas para isto. Hoxe o mundo está en verde saltón, en azul Nakamura e como o vermello vermello non gusta moito, en fucsia. Hoxe o patrimonio construído polas noites está en tres cores que son iguais aquí e en Singapur. E eu creo que é unha pérdida brutal. E... Sí, moitísimas gracias. Nada. Vamos a continuar coa última das charlas de xornada, que ao igual que acontecía co tema da contaminación lumínica, sinalábamos onte que a Comisión Europea mandaba nesas novas perspectivas sobre o patrimonio cultural fai fincapé no tema do cambio climático, non? E dos efectos que ese cambio climático pode ter sobre o patrimonio cultural. Xa comentábamos onte da experiencia de algúns países que adoptaron medidas contra o cambio climático e como este afectaba o patrimonio cultural. Concretamente estábamos a falar da barrera do Támesis, que ten que ser revisada antes do ano 2030, que sí produciu efectos favorables, e tamén falábamos do exemplo de Venecia, onde se invertiron gran cantidad de fondos públicos e que, sin embargo, non está a producir os efectos que se estaban esperando. E comentábamos onte que Galicia, bueno, España, pero tamén Galicia ten moitísimo patrimonio cultural nas súas costas, e, bueno, pois desde o punto de vista normativo non se está a facer nada para protexer ese patrimonio cultural fronte ao cambio climático. E desde o punto de vista da investigación, para falarnos do que se está a facer, está con nós Elías López Romero González de la Leja. Elías é doctor en Prehistoria e Arqueoloxía, profesor da Universidade Complutense de Madrid e investigador asociado do Instituto de Ciencias do Patrimonio dentro do Consello Superior de Investigacións Científicas. Bueno, Elías é profesor do Departamento de Prehistoria e Historia Antiga e Arqueoloxía da Universidade Complutense de Madrid, investigador asociado, como decía, do Instituto de Ciencias do Patrimonio. Con anterioridade á súa incorporación á Universidade Complutense de Madrid, foi titular dunha cátedra júnior internacional no Laboratorio de Excelencia en Ciencias Arqueolóxicas da Universidade de Burdeos, é investigador europeo Marie Curie no Departamento de Arqueoloxía do programa da Universidade de Durham. Foi igualmente doctor contratado polo programa JAEDOC do Centro Superior de Investigacións Científicas no Instituto de Ciencias do Patrimonio en Santiago de Compostela entre o ano 2009 e 2012, becario postdoctoral do Ministerio de Educación e Ciencia no CNRS de Rennes, en Francia. Traballou como técnico no Museo Arqueolóxico Nacional entre os anos 2009 e 2008 e 2009, perdón. E disfrutou de distintos contratos e becas postdoctorais no Departamento de Prehistoria do Consello Superior de Investigacións Científicas en Madrid entre o 99 e 2005. Realizou estancias breves de investigación nas universidades de Reading, no Reino Unido, de Rennes, en Francia e en Sevilla. Os seus intereses céntranse no estudio da prehistoria reciente, da fachada atlántica europea, da arqueoloxía do litoral e da vulnerabilidade do patrimonio arqueolóxico como consecuencia dos efectos do cambio climático. No marco das súas investigacións traballou en distintas rexións de España, Galicia, Extremadura, Castilla-A Mancha, en Portugal, concretamente no Alentejo, en Francia, na Bretaña, en Aquitania e no centro-oeste, en Inglaterra e no Caribe. Ten publicados numerosos artigos e traballos sobre as temáticas en algunhas das revistas máis importantes da disciplina, como o Oxford Journal of Archaeology, Cambridge Archaeological Journal. Tamén é ademais coeditor e coautor do libro sobre patrimonio e cambio climático, Public Archaeology and Climate Change, non? Do ano 2017. Bueno, moitísimas gracias por asumir esta charla, que, bueno, pois, é novidosa para nós, porque non sempre conseguimos a alguén que nos fale do cambio climático, non hai moitos estudios sobre o cambio climático e o patrimonio cultural. Moitísimas gracias, Elías. Bueno, gracias. Gracias, Isabel. Quería agradecer, por suposto, a Isabel e ao Concello a invitación. E como falaba antes con mi compañera e amiga Rebeca Blanco, é a segunda vez que vou falar no marco das actividades do Concello. A primeira foi en 2015, cando organizouse a xornada sobre precisamente Guidoiro Areoso, do que vou falar un pouco tamén hoxe. E como dixen antes, vou facer a presentación en castelán porque, bueno, para min é máis doado. Vivín 4 anos en Santiago, pero xa esquecín moito do galego, entón para mí vai ser máis doado falar en castelán. Bueno, simplemente quería una primera diapositiva sobre los contenidos. Voy a hablar, en primer lugar, del lugar del patrimonio cultural en la discusión general sobre cambio climático. Segundo lugar, bueno, unas ideas e imágenes sobre los efectos del cambio climático en el patrimonio cultural, que es una de las cosas que más, digamos, visibilidad tiene y más nos interesan. En tercer lugar, acciones y respuestas, qué se está haciendo, cuáles son las posibles soluciones alternativas que están manejando, para acabar con actualidad, bueno, algunas nociones, actualidad y algunas perspectivas actuales. No voy a hablar, lo vais a ver, no voy a hablar del caso gallego en concreto como separado de otras cosas. Lo que voy a hacer es integrar un poco lo que está ocurriendo a nivel global e internacional e ir integrando ahí ejemplos de lo que tenemos también en Galicia, ¿no? Y de hecho es uno de los mensajes que quiso dar con esta charla, que tenemos que ver, bueno, de lo local a lo global y de lo global a lo local, ¿no? Como digo yo, no hay un caso de estudio muy pequeño, muy local, si las preguntas son globales, y lo mismo, las preguntas globales hay que aplicarlas al ámbito local, ¿no? Entonces, en este primer aspecto que decía de cuál es el lugar del patrimonio cultural en la discusión sobre el cambio climático, evidentemente, una de las cosas que estamos viendo en estas jornadas es lo diverso que es el patrimonio cultural, ¿no? Arqueológico, etnográfico, material e inmaterial, con esa dimensión, perdón, ese matiz que hablaba ayer Cristina Sánchez Carretero, lo material e inmaterial como dimensión, no como tipología o categoría, ¿no? Una segunda evidencia, cuando tratamos esa cuestión del patrimonio cultural y cambio climático, es la irrefutabilidad del cambio climático actual, ¿eh? No voy a entrar digamos, en las causas ni detalles sobre esto, pero existe un cambio climático actual, y nosotros nos interesa, desde el patrimonio cultural, ver cuáles son esos efectos, cuáles son los efectos del cambio climático sobre ese patrimonio. Los dos principales son la alteración y, eventualmente, la destrucción. Otro tema muy interesante en este contexto global inicial que quiero marcar es que hay una diferencia muy importante digamos, del patrimonio cultural respecto, por ejemplo, a ecosistemas y especies biológicas. Digamos que, aunque evidentemente los efectos sobre los ecosistemas pueden ser muy graves, de un cambio climático, digamos que una especie o un ecosistema siempre tiene un margen de maniobra. Una especie, bueno, puede migrar, puede adaptarse si el cambio es suficientemente lento. Un ecosistema dunar, por ejemplo, aunque esté muy erosionado, eventualmente puede recuperarse. El patrimonio cultural no tiene una resistencia inherente. El patrimonio cultural no puede migrar, no puede regenerarse una vez que está destruido o alterado. Necesita precisamente de la intervención humana. Otra evidencia en este debate, pues que los que trabajamos en estos temas sabemos que el patrimonio cultural. Tiene potencial, además, para ayudarnos a comprender cómo las sociedades han actuado frente a cambios climáticos pasados, cómo o qué alternativas o soluciones se pueden aportar para esas alternativas, ¿no? Para esas adaptaciones, si queréis. Entonces, este potencial, pues, tiene muchas dimensiones, ¿no? Podemos estudiar, por ejemplo, yacimientos arqueológicos y datos paleoambientales para ver cómo cambió el pasado. Podemos ver cómo las distintas sociedades del pasado respondieron, por ejemplo, a la subida del nivel del mar, a la pérdida de territorios, al aumento de temperaturas, al cambio en los recursos, etcétera, etcétera, ¿no? Otro tema interesante, por ejemplo, se ha hablado aquí de lengua y de toponimia, ¿no? También cotejar, por ejemplo, históricamente, desde una visión de patrimonio cultural, leyendas y tradiciones orales. Y, bueno, en Galicia tenéis muchas, pero también las hay en Francia, las hay en Islas Británicas, ¿no? Leyendas que nos hablan de cambios en el paisaje, de cambios en el territorio. Y os he traído, por ejemplo, aquí una muy, muy interesante del suroeste de Inglaterra, de las Islas Scilly, la leyenda de Lyonesse, que no deja de ser una leyenda de una tierra, pues, que fue comida por el mar. ¿Qué ocurre? Que cuando a principios del siglo XX se empieza a estudiar arqueológicamente este lugar, estas islas, pues se ve que hay construcciones, por ejemplo, de la Edad del Bronce, y yacimientos de la Edad del Bronce que han ido quedando progresivamente cubiertas por el mar y los sedimentos, y las poblaciones ya desde la Edad del Bronce y la Edad del Hierro empiezan a moverse hacia zonas interiores, ¿no? Es un ejemplo, pero hay muchos más casos de cómo algunas leyendas o tradiciones están reflejando estos cambios también climáticos y de territorio, ¿no? Conclusión de todo esto, pues que el patrimonio cultural es parte del problema, pero también tiene que ser parte de la solución. Bien, esto, como digo, es lo que, bueno, la gente que trabajamos en patrimonio cultural, pues tenemos más o menos en nuestra cabeza. ¿Cuál es la realidad de esto? Que en la discusión actual sobre cambio climático, la integración de patrimonio cultural es muy escasa. Sabéis que el principal, digamos, uno de los principales, equipos de trabajo sobre patrimonio cultural es este que tenéis aquí, ¿no? El panel intergubernamental de cambio climático, que está muy basado precisamente en el estudio de las ciencias físicas y naturales, ¿no? Entonces, yo hice un ejercicio muy sencillito. Este que tenéis aquí es el quinto informe de evaluación, publicado en 2013, 1535 páginas, y hice el ejercicio de ver cuántas veces aparecía la palabra patrimonio o patrimonio cultural y cuántas veces aparecía la palabra arqueología o arqueológico, que es además mi ámbito más concreto de estudio, ¿no? Y como veis, dos veces en 1500 páginas patrimonio, patrimonio cultural, 7 veces arqueología o arqueológico. Acaba de salir publicado el sexto informe, ahora en verano del 2017. Digo, bueno, estupendo, vamos a ver la misma cosa, habrá mejorado, ¿no? Habrán tenido en cuenta qué hacemos. Pues no, tenemos 3.900 páginas, patrimonio cultural ha desaparecido, quiero decir, los expertos en ciencias físicas y naturales que trabajan sobre cambio climático no han integrado, como algo normal o natural todo lo que estamos haciendo es de patrimonio cultural, y la palabra arqueología arqueológico 2 veces, como veis frente antes, 7 veces, ¿no? Cuando se hace referencia a arqueología, y esto es uno de los aspectos, en los que el patrimonio cultural y la arqueología en concreto puede aportar más a este debate, se refiere siempre a análisis polínicos o al estudio de los niveles del mar, ¿no? Pero hay, como he dicho, muchas otras facetas que están quedando fuera. La segunda parte que os hablaba de los contenidos. Al margen de esta constatación de cuál es el contexto, en el debate, ¿no? que estamos jugando en los estudios de patrimonio cultural. Pues la segunda parte tiene que ver con los efectos, como decía, de este cambio cultural en el patrimonio, ¿no? Evidencia de nuevo, erosión y destrucción de yacimientos y elementos patrimoniales, ¿eh? Erosión, alteración, destrucción, distintos niveles. Lo que nos hemos estado, digamos, bueno, la gente que trabajamos estos temas desde hace ya bastantes años, nos hemos percatado que hay dos ritmos de destrucción, si queréis, ¿no? Un ritmo lento, que es la afectación progresiva por uno o varios factores de ese patrimonio, ¿no? Por ejemplo, el cambio de la temperatura, la subida relativa del nivel del mar, el paso de las mareas, en fin, digamos que son aspectos que van progresivamente erosionando, alterando ese patrimonio. Pero a la vez hay un ritmo rápido, Que se refiere a la alteración inmediata o destrucción incluso inmediata por un agente concreto, como puede ser un evento climático extremo, una tormenta en un momento dado, ¿no? Algo así. Entonces, claro, es muy difícil prever este tipo de efectos, además de ritmo rápido, ¿no? ¿Qué factores tenemos agravantes? Pues cuando el ritmo lento y el ritmo rápido se dan a la vez, que suele ocurrir con bastante frecuencia, o si además añadimos a todo esto la presión antrópica sobre el medio, en algunos lugares especialmente sensibles, como pueden ser los litorales, ¿no? De los cuales en Galicia, evidentemente, tenemos muchísimos. Bien, aquí traigo simplemente ejemplos de lo que sería esta alteración o destrucción lenta, comparando la zona del oeste de Francia, de la Bretaña, con algunas zonas, algunas imágenes que tenemos de Galicia. Esto, por ejemplo, son monumentos de época neolítica, de hace unos 5.000 años, 5.500 años, ¿vale? Que evidentemente no estaban construidos en el mar, pero que se ven afectados por ello y pueden llegar a estar destruidos, ¿no? Y como digo, desde el Neolítico, aquí tenemos también un yacimiento de época romana que ha tenido que ser consolidado porque el acantilado, se estaba deshaciendo. Y en Galicia tenemos el caso que, como digo, comentamos en el 2015 y que muchos seguro conocéis, de Quiroga Areoso, con toda una serie de cistas de la Edad del Bronce erosionadas y destruidas en la zona intermareal, y algunos monumentos megalíticos, de nuevo de época neolítica, destruidos, como veis, entre 2011 y 2013, sin ir más lejos, ¿no? Y aquí también, he puesto a la derecha una imagen que, aunque no es propiamente una evidencia arqueológica o patrimonio cultural, sí que nos habla muy bien en la isla de Cortegada, de cómo la erosión de los perfiles está siendo muy, muy acentuada. Digo, destrucción, alteración rápida, una tormenta, combinada con un momento de alto coeficiente de marea, en fin, puede llegar a destruir un yacimiento en cuestión de una noche, de una tarde, de unas horas. Esto es un ejemplo del oeste de Francia, de nuevo, esto es un ejemplo de Escocia, y esto que tenéis aquí abajo es un ejemplo de Alaska, en el que, además de este evento, climático extremo, ha ocurrido una cosa, que es la destrucción lenta también por la subida de las temperaturas y la pérdida de los niveles de permafrost. Es algo que está pasando mucho en Alaska y en Siberia, por ejemplo, en yacimientos arqueológicos. ¿Qué ocurre además? Pues que muchas veces tenemos algunos de estos contextos que se están destruyendo muy rápido, que además son contextos excepcionales, ¿vale? Por ejemplo, sabéis, en Galicia o en zonas de Bretaña, en lugares en los que el sustrato, por ejemplo, es ácido, granítico, pizarras y demás, no se suele conservar los restos orgánicos de tiempos pasados. Entonces, en algunos lugares, solamente en áreas litorales o zonas, con sedimentología adecuada, vamos a tener esos restos del pasado. Y aquí os traigo, por ejemplo, un ejemplo de registro arqueológico excepcional que está siendo destruido, en este caso, en el suroeste francés. Unos yacimientos en la desembocadura del Garona, cerca de la zona de Burdeos, y como veis, tenemos yacimientos arqueológicos en la zona intermareal que están desapareciendo todos los días, ¿vale? Y aquí descubrimos, como veis, una cronología del cuarto milenio antes de Cristo, época neolítica, con maderas, todos los restos de haber trabajado la madera, todas las marcas de uso, incluso insectos conservados. Este es el primer insecto, por ejemplo, neolítico que se ha datado en toda Europa, ¿de acuerdo? Pues eso, un agravante, por así decirlo, no solamente tenemos la destrucción, sino que además tenemos destrucción de algunos elementos que son totalmente únicos, y si los perdemos, los hemos perdido para siempre. Otro de los efectos, y que enlaza también con lo que se ha hablado hoy, con lo que habló ayer Cristina Sánchez Carretero, esos valores inmateriales o esa dimensión inmaterial del patrimonio. Por ejemplo, aquí he traído un ejemplo de un cementerio de esclavos que hay en la isla de Guadalupe, del Caribe francés, donde estamos trabajando ahora desde hace, 3 o 4 años. ¿Y qué ocurre? Pues que tenemos la dimensión, de pérdida material de un yacimiento arqueológico, en este caso colonial, unido a la pérdida de las sociedades del Caribe, que en muchos casos consideran este esta herencia, digamos, del esclavismo, esta herencia de la colonización, como algo realmente suyo, como algo realmente muy importante para ellos, ¿no? Entonces, aquí realmente lo que estamos es, tenemos esa dimensión material de pérdida de las tumbas arqueológicas, con información para reconstruir esa sociedad, con la pérdida, digamos, de las sociedades actuales, que ven como su pasado, o en muchos casos lo que consideran su pasado, porque la sociedad del Caribe es muy compleja, ¿no? Bueno, pues también está desapareciendo, ¿no? Y, de hecho, este es el yacimiento arqueológico que veis aquí, las tumbas, y se ha hecho un memorial al lado del yacimiento en el que, bueno, se reconoce que es un lugar sagrado, que hay que respetarlo y demás, ¿no? Fijaos, acciones y respuestas, ¿eh? ¿Qué estamos haciendo o qué se está haciendo a nivel internacional ante esta situación? Bueno, hay múltiples aproximaciones, pero digamos que una de las más generalizadas es la creación de herramientas que nos permitan ver cómo de vulnerables son los yacimientos arqueológicos o los elementos del patrimonio cultural. Y aquí, por ejemplo, esto es una de las cosas que desarrollamos junto con mis colegas franceses, un formulario de vulnerabilidad que tiene en cuenta toda una serie de variables que afectan o que amenazan al patrimonio cultural y una segunda serie de variables que, digamos, representan la resistencia del patrimonio cultural a esos efectos adversos, ¿eh? Por ejemplo, no es lo mismo tener un pequeño yacimiento de época prehistórica al borde del mar que tener las torres de Catoira, que aunque están, digamos, en peligro, tienen una construcción más sólida, ¿no? Es por hacer así un ejemplo un poco burdo, ¿no? Y además, digamos que gracias a este tipo de formularios, luego podemos realizar cartografías de la vulnerabilidad de los sitios en distintos grados, como veis, más o menos vulnerables. Esto, como digo, bueno, esto es un ejemplo, como digo, que hemos desarrollado nosotros, pero se está haciendo a nivel internacional. Los escoceses fueron de los primeros en trabajar en ello, los ingleses también han trabajado bastante, galeses, en fin, digamos, es una dinámica que se ha generalizado porque es una herramienta relativamente fácil de implementar, además con aplicación smartphone ya, evidentemente, como también hemos visto antes en alguna presentación, relativamente fácil de implementar y, sobre todo, bastante eficaz. Y esta herramienta la aplicamos en Galicia entre 2010 y 2015 aproximadamente, con distintos proyectos, sobre todo el proyecto del Plan Nacional de Estudio Arqueolóxico do Parque Nacional Marítimo Terrestre de Illas Atlánticas, dirigido precisamente por Cristina, que estuvo ayer aquí con nosotros, y que tenía toda una parte, digamos, también de arqueología, ¿no? Y se aplicó también esta misma lógica, este mismo formulario, a la zona de las rías de Ares y Ferrol, un proyecto que hice con mi compañero Xurxo Ayán. Y como veis, bueno, simplemente se trata de valorar cuál es el estado de los yacimientos que estamos estudiando y así ofrecer, digamos, una cuantificación de cuál es el riesgo de cada uno de ellos, ¿no? Otra herramienta a la que hacía antes referencia cuando ha habido el turno de preguntas es precisamente del análisis digital y la modelización de la erosión. Hoy en día tenemos herramientas como la fotogrametría, que nos permite reconstruir en forma tridimensional elementos del patrimonio cultural que nos interesa estudiar, porque pueden estar afectados por estos problemas, y crear toda una serie de, digamos, modelos e interpretaciones a partir de ellos. Esto que tenéis aquí precisamente es el Amamua 4 de Idoia Areoso, un monumento megalítico de época neolítica. En 2011 se le colocó un muro de protección provisional, precisamente, y lo que nosotros hicimos en el marco de varios proyectos fue crear estos modelos con fotogrametría, precisamente para modelizar, por ejemplo, aquí lo que veis es cuál era la escorrentía, por dónde el agua, por ejemplo, cuando había una avenida de oleaje, ¿no?, por dónde el agua iba erosionando más y cuál era el modelo de flujo, ¿no? Digo, este tipo de modelos hoy en día se pueden hacer muy fácilmente, o bien con fotografía, series fotográficas digitales, o bien con láser escáner terrestre, que es este aparato que tenéis aquí, ¿no? De hecho, nosotros hemos estado combinando las dos para comparar un poco el potencial de cada una y poder comparar modelos. Bueno, cosas, por ejemplo, que podemos hacer con esto, como decía, monitorizar, hacer un seguimiento de cómo está evolucionando el yacimiento. Este es otro de los monumentos prehistóricos de Areoso. Tenemos un modelo realizado en 2013, otro realizado en marzo del 2014 y la comparación de los dos. En este caso, los colores azules serían aquellos, digamos, lugares que no han cambiado nada, y en verde los lugares o los puntos de ese modelo que han sufrido mayores cambios. Este tema de la fotogrametría se utiliza hoy en día y, bueno, seguro que muchos de vosotros en vuestros ámbitos de trabajo también lo utilizáis. Bueno, cada vez se utiliza más, ¿no? Pero uno de los aspectos de mayor potencial consiste en acudir a imágenes antiguas para intentar, por ejemplo, reconstruir cuál era el estado de un elemento patrimonial, pues eso, hace X años, ¿no? Entonces, esto es algo que nosotros también hemos estado aplicando, y una de las cuestiones precisamente que ocurrió en el caso de Airoso fue que, bueno, nuestros proyectos empezaron en 2013, cuando, por ejemplo, este monumento número 5 ya estaba destruido, pero sabíamos que había gente que había registrado las imágenes con anterioridad. Entonces, una de las cosas que hicimos, que lo voy a comentar luego brevemente, es recuperar imágenes de años anteriores y gracias a tener un montón de imágenes que solapaban entre sí, porque es el principio de la fotogrametría, poder reconstruir un modelo 3D de elementos que hoy en día, pues, ya estaban destruidos, ¿no? Y es esto que tenéis aquí. Esto es una reconstrucción de ese monumento 5, de forma tridimensional, además, digamos, con medidas que se pueden, o sea, es un modelo mensurable, vaya, se puede medir sobre él, ¿de acuerdo? Y bueno, esto digamos que es algo que nos permite no paliar todos los problemas de la destrucción del patrimonio, pero al menos sí aproximarnos a elementos que de otra manera, bueno, o bien habríamos perdido o solamente tendríamos en una imagen bidimensional, ¿no? Aquí traigo otros dos ejemplos. Esto es una parte de un monumento megalítico, una estela decorada de un monumento megalítico de Francia que se dinamitó en la Segunda Guerra Mundial. Y esto es una tumba de la Edad del Bronce, de la cual había muy pocos datos arqueológicos, y pudimos extraer los fotogramas de un vídeo que había del año 57, si no recuerdo mal, 56, y reconstruir también algunas partes para comprender cómo era el yacimiento, ¿no? Bueno, simplemente por ilustrar un poco esta aproximación, ¿eh? De aquí se ve mejor, esto por ejemplo es de lo que hablaba antes, este es el monumento 4 de Guidoiro Areoso, cuando nosotros estábamos trabajando ya en 2014, trabajo de campo, y toda una serie de fotografías, aquí he ilustrado con una, de 2011 que nos permitió precisamente, como en la otra que he mostrado antes, comparar los dos modelos y ver qué zonas se habían erosionado más y cómo había sufrido el yacimiento desde 2011, en este caso, hasta 2014, ¿no? Claro, digo, en todo esto, por ejemplo, estas aproximaciones que estamos haciendo, una de las cosas que la gente que trabajamos en patrimonio cultural y en concreto en el ámbito de la arqueología, evidentemente el ritmo de alteración y destrucción, sobre todo en zonas litorales, es tan alta que digamos que los especialistas, la gente que trabajamos en ello de continuo, pues no podemos estar en todas las partes, es imposible responder a eso, estar todo el día en el campo, ver qué está ocurriendo. Y una de las, digamos, acciones que más se está haciendo a nivel internacional es integrar a la sociedad, integrar a la ciudadanía en los procesos de toma de datos, análisis, incluso de resultados, de forma que podemos implicar a la gente de distintos lugares en que sean ellos un poco vigías de su propio patrimonio, ¿no? Y esto enmarca también con cosas de las que habló Cristina Sánchez Carretero ayer, ¿no? Entonces, nosotros en todos estos programas, y ya digo que no es algo que hagamos solo nosotros, pero yo hablo de lo que hacemos nosotros porque evidentemente es lo que mejor conozco, intentamos siempre tener esta dimensión participativa en la que gente, como digo, de los municipios locales afectados o de las regiones que nos interesan, van a ayudarnos de distinta manera. Este es el caso, por ejemplo, de Guidoiro Areoso que hablaba. Esa recopilación de imágenes se hizo de esta manera colaborativa. Se hizo un montón de, digamos, publicidad en la radio, en la prensa y demás, y fue muy, muy exitosa. Tuvimos cerca de 700 imágenes de todo el islote que nos permitió, como digo, analizar algunos yacimientos que ya estaban o muy alterados o completamente destruidos. El programa más importante del que yo he podido participar, que es el programa ALERT, que empezó en 2006, es este que os comentaba antes de los formularios de vulnerabilidad, la aplicación participativa y demás. De aquí lo mismo. Aquí lo que tenemos es una aplicación, un formulario lo más sencillo posible para que todo el que quiera se inscriba, un poco como veíamos para la toponimia. Nosotros lo validamos, nosotros vamos al terreno para verificar que esos datos son correctos, y luego integramos todo eso en los mapas de vulnerabilidad y seguimiento. Y un programa, bueno, a raíz de este programa ALERT, hemos iniciado, como decía, en 2017 el programa en las islas francesas del Caribe, y otro programa similar que duró menos, desgraciadamente, básicamente por problemas administrativos, fue el programa del litoral de Médoc, en el suroeste de Francia, que, tengo puesto 2018 al presente, pero de facto no ha podido continuar porque la persona, digamos, de contacto que teníamos en las instancias del Servicio Regional de Patrimonio Cultural, se ha ido y no han cubierto la plaza, ¿no? Pero bueno, como digo, en todo caso, iniciativas y propuestas que tienen en cuenta esa necesidad de integrar a la sociedad, esa necesidad de que las propias comunidades locales se apropien su patrimonio, ¿no? Este es uno de los, digamos, de los trabajos, el único que existe ahora mismo sobre esta dimensión, digamos, participativa relativa a la arqueología y al cambio climático, que no solo tiene que ver estrictamente con yacimientos arqueológicos, porque, por ejemplo, hay casos de estudio como el de Japón, que lo que tratan es cómo el efecto del aumento de las temperaturas, los cambios en la humedad, afectan, por ejemplo, a los templos construidos en madera, ¿no? Hay toda una casuística, pero sí que, digamos que es un libro que recoge esta dimensión pública, del cambio climático y de las soluciones que se pueden aportar, no solamente desde la ciencia, sino desde la asociación de científicos con el resto de la sociedad, ¿no? Y sí que, quería que lo conocieseis, como digo, porque hasta a día de hoy no se ha hecho nada similar así, ¿no? Y quería destacar de este volumen, quería destacar dos casos de estudio muy representativos, ¿no? El primero a la izquierda, es en Groenlandia, se recurrió, digamos, a las poblaciones locales indígenas, precisamente para intentar localizar yacimientos que, como digo, los científicos no pueden estar en todos sitios, precisamente por esas tradiciones orales también, muchas veces por la toponimia, estos indígenas conocían localizaciones que en ocasiones remontaban a muchos siglos, y esto permitió, digamos, conocer mejor el patrimonio cultural de esa zona y abordar mejor su estudio y protección, ¿no? Y el segundo caso, que a mí me parece realmente muy, muy interesante, que es el de, los guardas aborígenes de algunos parques nacionales australianos, que están encargados precisamente de monitorizar y observar cómo elementos del patrimonio cultural de esas zonas, en concreto muchas pinturas rupestres, cómo se están alterando, qué problemas están teniendo por los cambios de temperatura, humedad, etcétera, etcétera. Pero aquí lo que es interesante, que es lo que comentaba también Cristina el otro día, es que tenemos esa doble dimensión de patrimonio material e inmaterial. Tenemos la materialidad de las pinturas y los abrigos, pero tenemos detrás, al ser ellos guardas aborígenes, comunidades locales, tenemos toda la narrativa que su cultura ha creado en torno a ese patrimonio, ¿no? Entonces, claro, aquí ya no solo es que perdamos si se pierde el panel rupestre, aquí lo que se pierde es el sentido multivocal que esas comunidades aborígenes le están dando y que le da sentido para ellos, ¿no? Y que es un sentido tan legítimo como el que podemos tener nosotros como científicos, ¿no? Bien, en Galicia nosotros no tenemos sociedades aborígenes, pero sí que tenemos comunidades locales, como ha quedado también demostrado en las charlas anteriores, muy, muy, muy vinculadas con su tierra, muy vinculadas con su patrimonio. Y aquí lo que traigo simplemente para ilustrar esto es toda la serie de noticias de prensa y demás que salió en los años, bueno, 2010-2013, a raíz del tema de Guido Areoso, en la que las comunidades da Ría de Arousa, sobre todo da illa, se movilizaron en protesta, por así decirlo, por bueno, el estado en que estaban estos yacimientos que se están descubriendo en Guidoiro, ¿no? Entonces, bueno, se hicieron recorridos a nado hasta Guidoiro, se hicieron bueno, concentraciones de barco, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, evidentemente, como os decía, mi interés es mostrar la globalidad y que, bueno, en Australia tienen una especificidad, aquí tenemos otra, pero si analizamos profundamente, la situación es completamente comparable. 5 minutillos, sí, nada, no me queda mucho. Fijaos, ¿qué ha ocurrido en los últimos 5 o 8 años? Hablando de las perspectivas. Han cambiado bastantes cosas, bueno, digamos, para bien, ¿no? Se ha empezado a, digamos, a darse cuenta de todos estos problemas, tanto a escala internacional como nacional y regional. Hay distintas comunidades, entre comillas, grupos de especialistas y demás que se están creando en torno a este problema de patrimonio cultural y cambio climático. Hay algunas líneas prioritarias de financiación en este sentido y, como consecuencia, hay distintos números de proyectos a muy distinta escala, ¿no? ¿Qué se está haciendo? Pues están empezando a florecer, que hasta cierto punto yo creo que es un poco casi de más, porque yo, por ejemplo, ya no sé en cuántos he participado, en 3 o 4, de estos libros, según qué organización o qué agencia te contacta, pero bueno, lo que sí que demuestra es que hay un interés por ver esta vinculación patrimonio cultural, cambio climático, cada vez, digamos, más presente, ¿no? Hay manifiestos, jornadas de trabajo específicas sobre patrimonio cultural y cambio climático, etcétera, etcétera. Bueno, y el caso de hoy, por ejemplo, que evidentemente estas jornadas son un reflejo de ello. Fijaos, actualidad y perspectiva, tanto para el caso de Galicia como en otros sitios, ¿no? La noción de patrimonio, cuando hablamos de patrimonio cultural, siempre lo ponemos a patrimonio natural. ¿Qué ocurre? Pues que si hacemos una reflexión que es bastante lógica, es decir, bueno, muchas zonas de protección natural son zonas en las que habría que tener una protección del patrimonio cultural. Aquí simplemente os he puesto un mapa de todas las figuras, digamos, de protección que tenemos en Galicia, parques nacionales, naturales, humedales protegidos, monumentos naturales, Red Natura 2000, Reserva de la Biosfera, y evidentemente en todas estas zonas tenemos muchísimo patrimonio cultural y tenemos ese problema con el cambio climático, ¿eh? Entonces, quizá deberíamos ir hacia una convergencia, ¿no? Lo mismo ocurre, nosotros cuando estamos, por ejemplo, trabajando en el litoral gallego, o en el litoral de Francia, o en el litoral del Caribe, y nos preocupa nuestro ámbito, que es el cultural, a veces no nos damos cuenta de que el patrimonio natural está también afectado al mismo nivel, o a un nivel similar, ¿no? Y a veces nos afectan cosas como, por ejemplo, los momentos de nidificación de algunas especies protegidas, y nosotros no podemos ir a excavar o no podemos ir a prospectar el terreno porque coincide con esos momentos. Entonces, en vez de que los biólogos se quejen porque llegamos los arqueólogos, o que los arqueólogos nos quejemos porque tenemos que retrasar la intervención, yo creo que lo que hay que potenciar, y como digo, es algo que se está empezando a reflexionar cada vez más, es esta convergencia de las dos, ¿no? Y de hecho ya, bueno, en Galicia hemos tenido ya colaboración institucional con apoyo del Parque Nacional de Illas Atlánticas, hemos hecho formación, por ejemplo, a biólogos, algunos compañeros míos como Pablo Ballesteros, Santiago Vázquez Collazo, formación en patrimonio cultural a guías de la naturaleza, y además tenemos la suerte a nivel estatal de tener una convocatoria de proyectos de la Red Nacional de Parques Naturales. ¿Vale? Además, con todo esto, y ya esta es la penúltima diapo, tenemos herramientas, como he mostrado, de patrimonio cultural, como he mostrado yo, como la que hemos visto de toponimia, que también están utilizando la gente de patrimonio natural. Entonces, ¿por qué no converger de alguna manera o por lo menos establecer un mejor diálogo con ellos, ¿no? Y en lo que respecta sobre todo al tema del litoral, yo creo que es un caso clarísimo, para la gestión integral de la zona costera, que es un término que se usa mucho, y que, bueno, muchas veces nos olvidamos de qué quiere decir integral, ¿eh? ¿De acuerdo? Pues nada, simplemente quería concluir dando una especie de resumen de lo que he visto, de lo que hemos visto, perdón. Evidentemente, el tema del patrimonio cultural y cambio climático es un problema global, ¿eh? Es un problema que tenemos en la Illa de Arousa, que tenemos en Australia, que tenemos en Canadá, ¿de acuerdo? Y que tiene además efectos a todas las escalas, a escala local, a escala regional, nacional e internacional. Y esto yo creo que es algo que no se tiene que olvidar. Dentro de que cada zona es particular, los impactos y las soluciones son similares. Aquí he traído unos pocos ejemplos, pero bueno, podríamos estar 3 días viendo ejemplos de todos sitios. La destrucción no solamente, como hemos dicho, es material, es una de sus facetas más visibles, pero también tiene esa relevancia de pérdida de la memoria. También se olvida muchas veces, aunque desde la arqueología y el patrimonio cultural lo decimos, ¿no? El valor del patrimonio cultural como generador de recursos, que es muy, muy potente, ¿vale? Ese potencial hasta ahora infravalorado, yo creo, en la discusión global sobre cambio climático, ese valor explicativo del patrimonio cultural y la triple dimensión, ¿eh? Esto sí que creo que es importante, no lo he dicho explícitamente antes, pero aquí lo quería traer en las conclusiones. Investigación, gestión y difusión son 3 patas que tienen que ir siempre juntas, porque si quitamos una, la mesa se desmorona, ¿vale? Y en esta triple perspectiva, las nuevas tecnologías yo creo que tienen que jugar un papel muy importante. Como tiene que ser esencial la integración de la sociedad en la investigación, en la, digamos, compartir resultados y en la gestión. ¿De acuerdo? Porque si la sociedad y la comunidad local no se apropia su patrimonio, por mucho que los especialistas estemos trabajando en ello, no podemos hacer nada. Se tiene que apropiar, es la sociedad la que tiene que levantar eso, ¿no? Y por último, como digo, dentro de... Por eso quería traer un poco aquí las perspectivas y la actualidad sobre el tema, una mejor integración del patrimonio natural y cultural, como yo creo algo que va a ser, algo central en el debate en los próximos años. Muchas gracias. Muchas gracias. Abrimos ahora un turno de preguntas, tamén preguntas para Vicente e para Paco, que quedaron desta mañá. Non sei se alguén ten algunha pregunta. Eu tengo una para ti, ya por curiosidad, ya aprovecho ya que te tengo aquí. En Galicia tenemos, bueno, tú te ocupas más que nada del patrimonio arqueológico, y dentro del patrimonio arqueológico un valor que tiene Galicia es cantidad de pecios en las aguas submarinas, concretamente en las Rías Bajas y también en la Costa da Morte. ¿Habéis hecho un estudio sobre el peligro que existe en el cambio climático con estas respecto a los...? No, porque el patrimonio sumergido tiene una peculiaridad que evidentemente también está afectado, por ejemplo, si aumentan las tormentas y demás. Pero tiene la peculiaridad de que, hasta cierto sentido, y esto es un poco la contradicción de algún patrimonio en riesgo, ¿no? Que al estar sumergido o estar, semi-sumergido, está en cierta manera protegido. Muchos de los factores, como puede ser la presión antrópica, como puede ser la erosión de los perfiles de costa, como puede ser la pérdida de sedimento o la pérdida de las dunas, no les afecta tanto. No les afecta. Claro, ahí ya, evidentemente, no, he dicho, no les afecta tanto, sí que afecta, porque, por ejemplo, el cambio de régimen de aguas subterráneas y demás, evidentemente puede también provocar la pérdida de sedimento en las capas superficiales subacuáticas. Incluso provocar que salgan al exterior, ¿no? Claro, nosotros nos hemos ocupado principalmente del tema Del hidrógeno. Del tema terrestre, por así decirlo, dentro de la parte marítima, pero lo que está emergido o lo que está en la zona intermareal. Porque, por ejemplo, en Francia, que como digo, llevamos trabajando desde el 2006 en estos temas, sí que hemos visto que yacimientos sumergidos continuamente, pues, tienen menos alteración. Los especialistas que trabajan, por ejemplo, en Francia estos temas, evidentemente están viendo alteración, pero no es ni mucho menos lo que tenemos, que de un día para otro. Yo, por ejemplo, cuando he estado trabajando en Burdeos estos últimos años, del 2017 a 2019, había incluso 30 metros de pérdida de duna en una tormenta, ¿no? Una cosa espectacular. Entonces, en ese sentido, el patrimonio subacuático es un poquito peculiar. No es que le afecte, pero le afecta de otra manera. Muy bien. No tenemos... Ah, Jorge tiene una pregunta. Bueno, primeiro, felicitar a Isabel por ter reunido a xente tan dispar nunha xornada de patrimonio, porque mira que hai que ser transversal para ter unha visión transversal como a que ti O patrimonio tes. cultural é transversal, que é o que trata de dicir Europa. Eso se trata. Sí. Bueno, eu tiña unha pregunta para Vicente, que eu sempre digo que dentro dunhas décadas lembraremos a súa figura como un dos grandes heroes da recuperación do que somos. Si tedes, claro, o voso colo de botella é que sodes catro gatos collendo, evidentemente non ides a dar para os 2 millóns de topónimos que vai haber entre tal, non? Entón, si tiñedes algunha estrategia determinada para que iso se difunda a través de colexios, administración local, de xeito que consigades unha rede efectiva que permita ter unha tropa ampla de xente que vos meta os topónimos dentro, claro. Graciñas, Jorge. A ver, nós temos... Bueno, eu creo que tiñamos que contratar o Gayoso directamente porque seguro que sería máis efectivo que a min. Creamos unha campaña que se chama Toponimízate, que consiste... Bueno, dou charlas en concellos que están na rede de dinamización lingüística, en institutos para implicar, pois, a un maior número de poboación posible. Sobre todo, como, bueno, non tive na miña presentación tempo de falarvos, pois iso, da implicación do mundo do ensino, non? Do profesorado e do alumnado, porque eu creo moito en que ten que ser un traballo transversal e interxeracional, quer dicir, hai que implicar, pois, a xente nova, aos seus pais, aos seus avós, aos veciños, quer dicir, trátase de que aprendan tamén entre todos, non? Sobre todo de derrubar os muros das aulas que eu creo que poden aprender tanto fora como dentro, non? Ben, a historia está en que eu coido que había que implicarse de outro xeito desde, pois, se cadra desde a Xunta, desde a consellería, bueno, eu creo que das distintas consellerías, e chegar de outra forma, non eu charla por charla a un concello determinado ou a un instituto determinado, senón que houbese, pois, unha difusión masiva a todos os institutos, a todos os colexios, para, bueno, pois iso, conseguir formar un exército de xente que achegue, pois, o que poida, 5 topónimos, 10, os que saiba, non? É dicir, habería que implicar a moitas máis institucións e habería que facer se cada de outra maneira, pero bueno, ás veces non é fácil ter os medios ou a infraestructura necesaria para facelo así, non? De momento facémolo como podemos ou como nos deixen, que é como, pois iso, con charlas como a de hoxe ou máis longas. <laughs> Ben, nada, iso. Espero que o boca a boca tamén vaya funcionando ben tamén, que ata agora ten sido así. Bueno, pois moitas gracias porque temos que pechar as xornadas. Tomo nota, Vicente, outra vez máis. Dupliquei o tempo, pero duplicareino por a próxima vez. Hai outra pregunta alí, creo. Pero xa para rematar, porque creo que temos que cerrar ás 2, me dixeron. Bueno, moitas gracias tamén a Isabel e a todos os poñentes e ás poñentes. A miña pregunta iba un pouco cruzada con Vicente e con Elías. Moitas gracias, Elías, tamén, bueno, e a Vicente, bueno, a Paco, por las vosas exposición e a Jorge. Sobre o tema das lendas, que non tiveches <laughs> tempo para explicalo, pero como Elías falou dese tema e algo tamén bastante importante, ten que ver coa participación, ten que ver con un montón de cousas. Quería, bueno, que si podías que nos contaras un pouco como se recolle, como recolledes vos esto, e en ese sentido, pois, un pouco ese intercambio, non, co esa visión que ten Elías tamén de como poder aproveitar eso para traballar en relación co cultural e o natural, non? Si entendemos que este patrimonio natural é cultural, obviamente tamén, non? E nada máis, moitas gracias. Elías, queres contestar primeiro? No. Bueno, nada. Sí, a ver, é unha parte fundamental, non? Eu creo que non hai unha parroquia en Galicia que non teña unha pena dos mouros ou a pena da moura, ou que non haxa un tesouro agochado, a lenda dun tesouro agochado, non? Entón, asociados, nós falamos de etioloxías, quer dicir, é a motivación que produce o nome, non? É dicir, hai unha lenda, por eso se chama Pena da Moura, porque hai unha lenda sobre unha moura, non? Entón, a xente aínda garda esa memoria de por que determinados topónimos se chaman así. Eu, por exemplo, falábamos antes de que nas serras os pastores tiñan nomes, non son nomes recentes, non teñen ao mellor máis de 200 anos de antigüidade, pero poñíanllos eles porque se a pedra era a pedra da merenda era porque se sentaban alí a merendar, non? Ou se a pena era a pena queixeira era porque muxían alí as cabras e facían o queixo alí, non? É dicir, toda esa tradición, todas esas lendas veñen asociadas aos topónimos e cando recollemos o topónimo introducimos na ficha do topónimo esa lenda que conta a xente, de dúas maneiras, ou en texto escrito ou agora con esta aplicación gravamos un audio que para nós, insisto, para os lingüistas é fundamental escoitar a xente como fala, non? Porque así podemos facer nós a nosa propia transcripción fonética do que está, de como está pronunciando un topónimo. Non é o mesmo ás veces un balcobo que un balcubo. Bueno, en fin, axúdanos tamén a estudar máis a lingua. Eu tiña outra diapositiva que eran tamén as etimoloxías populares e as coplas e as cantigas que hai moitas veces asociadas a un topónimo. Tiñamos aí unha diapositiva a falar diso, non? A xente de Gondomar di que o topónimo vén porque o sitio estaba no fondo do mar, non? E os da praia de Canido din que o can ido foi e non volveu, non? Quer dicir, eles buscan a súa propia explicación a, pois, topónimos que, pois, non saben de onde veñen, non? Entón, todo iso forma parte da nosa lingua, forma parte do noso patrimonio material e tal, e vai quedar aí recollido para disfrute de todos os galegos, todas as galegas, e para os de fora, non? Unha parte moi importante que non puiden falarvos é que os emigrados galegos disfrutan moito con este traballo, non? Unha porque desde Argentina, desde Brasil, desde Uruguai, desde calquer sitio, eles lembran os nomes da terra e estanos metendo na aplicación. E outra porque hai xente que nos di que os facemos felices porque grazas a esta aplicación facémolos viaxar todos os días á súa terra, porque eses nomes evócanlle a súa infancia, non? Eses nomes que ven na plataforma. Entón, é unha maneira de estar en contacto coa terra. Xa sabedes que os galegos a morriña levámola no corazón, non? Entón, bueno, pois é unha forma, non, de non só recuperar os nomes, senón toda a historia que hai detrás deles, non? Non sei se con isto che contestei un pouco. Tería moitísimas máis preguntas, pero sería para outra. Vale. Nada, a ver si se No tengo este. Ah, vale. Se contestas. No, bueno, simplemente nada, o sea, añadir simplemente eso, que desde la, digamos, desde la parte arqueológica o más material del tema, es complicado muchas veces intentar, bueno, ver qué exactamente hay de realidad en lo que se dice o no, ¿no? Pero digamos que lo que tenemos que verlo es como un nivel más, de esa parte inmaterial de ese patrimonio cultural, ¿no? Yo creo que es lo importante. Y en algunos casos muy concretos, como ese que os ponía del sureste de Inglaterra, bueno, sí que tenemos elementos como para decir, bueno, esto viene de aquí o puede estar relacionado con esto, ¿no? Es a lo que me refería. Sí, Rebeca. Isabel, non sei se podo lanzar unha pregunta. Tú mandas. Así que... Porque me parece importante, sobre todo de cara á análise que tivemos onte en relación co toda a parte legislativa, sobre todo coa última intervención de Elías. Ah, sí. E precisamente porque ti nos estás levando do ámbito local ao global ou internacional e á inversa, quería saber si, precisamente porque este tipo de patrimonios do litoral están moi afectados polo cambio climático, estase facendo na legislación internacional ou en outros ámbitos que ti coñezas algún tipo de plan estratéxico de salvagarda deste tipo de patrimonio, se está incluído nas leis ou non, ou estámolo deixando. A ver qué pasa. Claro, a ver, yo a nivel legislativo, sinceramente no estoy muy al tanto. Lo que sí que puedo decir, que es lo que os comentaba antes en una diapositiva, que es algo que sin duda va a tener un reflejo más pronto que tarde, seguramente a ese nivel legislativo, ¿no? Porque, como digo, ya no solamente somos cuatro gatos como antes, que estábamos trabajando un poquito como podíamos en colaboración. Yo, por ejemplo, una de las cosas en las que he participado últimamente que me llamaron fue invitado por la ANECA, la Agencia Nacional de Evaluación de la Calidad, en unos grupos de discusión que hay dentro de la Unión Europea, la programación sobre patrimonio cultural y la programación sobre el cambio climático. Lo que han hecho ha sido crear un foro de discusión conjunta en la que van a tratar patrimonio cultural con patrimonio climático, con cambio climático, perdón. ¿Vale? O sea que digamos que ya incluso esas instancias internacionales están empezando a reaccionar. Entonces, no sé si, ya digo, yo a nivel legislativo no controlo nada realmente, pero sí que creo que la situación actual, pues os decía en esa diapo que los últimos 5 o 8 años están siendo muy, muy interesantes, está cambiando todo bastante. Por ejemplo, otra de las cosas que se han hecho, se están haciendo, se ha creado, bueno, un grupo que lo ponía en una diapositiva, pero no he tenido tiempo de entrar en detalle, un grupo internacional en el que somos arqueólogos y arqueólogas de todo el planeta, trabajando sobre la arqueología social del cambio climático. Acaba de salir un manifiesto hace unos meses que se puede consultar, el manifiesto de Kiel, en el que se hablan todos estos temas. Entonces, bueno, yo creo que una cosa va a seguir a la otra, porque realmente, bueno, es un tema de actualidad absoluta, ¿no? Y precisamente se trata de eso, se trata en concreto en estos manifiestos de la escala local, de la escala global y de la relación entre ambas, ¿no? Buenos días. Yo quería también, bueno, una cuestión generalizada para todos, felicitarles por la transversalidad de los temas y un poco pues, pensando en todas estas herramientas, plataformas nuevas para llenar de contenido con las comunidades locales y demás. Me echaba un poco en falta la cantidad de gente que viene de fuera, que son diplomáticos, que luego vuelven a sus lugares donde están viviendo y están haciendo las peregrinaciones y demás, que se pudiera unificar una herramienta, pues antes comentaba Vicente sobre que en el Google Maps ponga la toponimia, no solo que aparezca la toponimia, sino todas estas plataformas que integren pues un navegador de cómo ir de aquí a cualquier sitio, pues no sé si se puede vincular al Google Maps o tener una herramienta propia de Galicia en la que te puedas mover a nivel local, porque Google Maps evidentemente no llega ni a esas aldeas, no tiene información, no tiene... Y sería útil no solo para los que viven aquí para cargar el contenido, sino para toda la gente que viene de fuera, que bueno, multiplica por 10 las poblaciones locales. Entonces, bueno, aprovechando que hay tanta investigación de herramientas, transversalidad y tal, me parece que no se habla mucho de esa difusión a través de los que visitan y no viven. Gracias. Bueno, yo no sé qué responder sobre claro. esto. No, o sea... Es una idea de pensar en alto, bueno, pues no sé, a lo mejor en las próximas jornadas tengo que traer la Agencia Galega de Innovación. Y que pues sí, por ejemplo. A ver, a mí me parece un avance, que lo comente, sabemos el éxito que ha tenido Galicia Nomeada y la extensión de esa aplicación hacia otras vertientes para que todos colaboremos, porque una de las cosas que a mí me gustaría que saliese de aquí es la necesidad, lo hablábamos ayer, de que el patrimonio cultural entre en todos los sectores y sobre todo en uno y fundamental, que es el educativo. Entonces, no solamente educativo, hablando de los niños en los colegios, sino de la gente en general, de la población en general. Entonces, yo creo que el implicar a la gente local en la protección de su patrimonio cultural es fundamental. Entonces, yo no sé lo que pensará, por ejemplo, Vicente, pero el éxito de Galicia Nomeada pues está ahí, es patente, y yo creo que sería extensible a otras figuras, como nos comentaba ahora Elías, pero también a lo de la contaminación lumínica, de las que nos hablaba Salva, Y otras muchas cuestiones. Entonces, a mí me parecería excepcional, pero claro, esto implica una mayor transversalidad todavía. Pero bueno, a ver, yo creo que Vicente puede comentar algo de esto, ¿no? Él sabe lo que cuesta poner en marcha un proyecto como claro, este. Supoño que o problema máis grande está a veces en conectar as sinerxias, non? Conectar os organismos, conectar a xente tal. No caso de Google, a nosa microtoponimia é exportable a KML, é dicir, pódese ver a través de Google, de Google Maps ou de Google Earth. Está aí, poden acoller. É dicir, Unha cosa, Vicente, no caso de Google, perdona que interveña fora de micro, o problema sería tener un responsable a nivel máis cercano que simplemente lle dea un botón. O sea, eu... A ver, nos diriximos cartas a Google Madrid, non só desde aquí, desde a Real Academia Galega, desde a Secretaría Xeral de Política Lingüística, sino eu formo parte dunha comisión especializada en nomes xeográficos do Ministerio de Fomento, que ten representantes en todas as comunidades. Tanto os vascos como os cataláns como a nós, pásanos o mesmo con Google. Entón, mandamos cartas dicindo que se poñan en contacto con nós, que nós lle ofrecemos gratuitamente a nosa toponimia oficial. Pero non o fixeron. É un problema de vontade. A comunicación está... Non, digo unha cosa, por Rusia, tencho en cirílico barra en latín. Ajá. Eu vexo que eles aí pasan por alguén de boa casa para poñer problemas ás casas. Aínda que no caso galego non tiña sentido, solamente hai unha acepción con fin de sexe, non? Pero no caso ese de chinés, por exemplo, ves que hai dúas, como hai como dúas barras, non? Unha barra con dous nomes. Pero ao mellor non hai maldad ningunha. O mellor están aí darse conta que entre o cirílico e o latino hai unha diferencia enorme e vean que sean as dúas cousas. Pero é alguén que non ten a cultura ou nunca tuvo a oportunidade de ou a sensibilidade, ou a sensibilidade a sensibilidade de facer iso. Iso, ademais, é complicadísimo. O sea, ademais, queremos manter, cando facías a túa pregunta, é que vamos a un camiño que é imposible. Porque as novas xeracións, como falábamos mentres de outras cousas, falaba ahora Elías, e o patrimonio, cantos pequenos de 15 anos entran na catedral e entenden cales son os santos que hai aí? No, Se ahora, ademais, está, parece como que está mal estudiar religión, dá igual as ideas que teñan E filosofía. Calquera, pero nos guste ou non nos guste, temos unha herencia xudeocristiana e disfrutar do noso patrimonio cultural necesita unha cultura cristiana. E agora un rapaz dixe que estudie calquera cousiña da Biblia, aínda che miran como, pero que me estás a dicir? É moi difícil facer unha sinerxia de todo eso, creo que é imposible. Sí, difundir todo isto hoxe en día a través de internet é como abrir unha ventá ao mundo para que a xente coñeza o que temos aquí, non? Entón, se ao final benefícianos a todos, os de aquí e os que veñen a visitarnos, non? Se ao final está, eu sempre digo, nas Illas Cíes recollemos sobre 600 topónimos, non? Cando un turista ven a visitar as Illas Cíes, aparte de bañarse nunha auga moi fría, e de ver unha paisaxe espectacular, nós ofrecémoslle todo ese patrimonio cultural que hai na illa, asociada á toponimia. A idea futura do proxecto é poñer o que significa cada nome, pero as lendas e todas esas cousas xa están aí. Cando nós imos visitar se cadra, pois, Roma ou tal, non temos unha aplicación que nos diga isto chama, esta rúa chámase así por isto, por isto, por aquilo, non? Entón, ao final, é eso, o interesante é difundir as cousas e que a xente as vexe, as use, e tal. En iso, Isabel ten un papel fundamental claro a propia sociedade, porque quen ten o coñecemento das cousas son os veciños de cada sitio, non? Entonces trátase de recollelo e de difundilo. O patrimonio non é nada se non se proxecta. O patrimonio temos que proxectalo. Pero bueno. Bueno, xa non máis, plegamos porque se non nos saímos. Bueno, quero agradecer por último a todos os poñentes que tivesen a ben colaborar nestas xornadas, por suposto ao Consello da Cultura Galega que escoitase a Asociación de Letrados, que nos escoitase, espero que isto se repita moitísimo máis para este intercambio de ideas de fluxo entre os xuristas, que sempre se nos ve así un pouco como os burócratas e os técnicos, para mellorar na xestión do servicio público, que ao final é o que máis importa. Moitísimas grazas.